teatro, tería outras actividades económicas, pero así o que cando eu estudaba era casi obligatorio roubar. Había xente que se chegaba con tomos do Suma, que onde se trabalha, que os roubaran en Abraxas que acaban de pechar Antonte. Eu ás veces pensei se os meus compañeros non tenían algo que ver na crise económica de xogar a PlayStation. Ben, eu o que quero lembrar, porque se coñe que vos vai facer coña, é que nunha ocasión en Simago, que eran uns grandes almacenes de Santiago que lle chamaban Simango, todos os meus amigos mangaban, dixeron, boa, roubei un libro. Despois pasei moito unha técnica que está no arte da guerra, que lemos Fernando Menseu, primeiro facer a acción e despois simular que non fixeches nada. Entón, cando levaba varios kilómetros paseando, decidíme a sair, e aí foi cando me colleron. Despois fui humillado en un lugar bastante feo, fora da vista do público, pero o que importa é que o libro roubado era o Home Invisible. Estou lendo agora. Na mesiña de noite teño un libro de citas de Oscar Wilde. Para demostrarvos, digo, o matrimonio é unha carga tan pesada que frecuentemente fan falta 3 persoas para poder levar. Sí, tamén roubei libros. Sí. Pero esto foi en Londres, cando, sí. Non tiñamos, a verdad, que íbamos ali a traballar, non había moita... Gustoume ali, non me acordo cal era exactamente, pero non sabía que había estas portas que quitaban, sabes, que quitaban. No momento de sair, a min colleron, sí. Bueno, estuve interesado. Bueno, na cabeceira teño 2 libros que me regalaron meus fillos, que son tamén así moi lectores. Non sei se me acordeis ben dos actores, pero un é Abundancia Roja, son 2 ensaios dun tal Spuford, e outro é Leer en la bicicleta, de Carlos Taile, de un escritor chileno. Moi divertidos. Son entre novela, ensayo, cómicos, un pouco. Sobre todo esqueci un devolver da biblioteca, varios. Teño na casa, viñeron conmigo dando fora. Sinto. A Consuelo non roubou libros nin pensa volver a facer. Despois teño a Nelly Dickinson, porque hai un pequenino con ilustracións de Quique de la Rúa, moi chulo, a verdade, que está agora mesmo nas librerías. É unha edición pequeniña que saiu preciosa, e esa muller, de verdade, os digo, que é unha pasada, é unha auténtica pasada as cousas que escribe, como conta as cousas. E despois teño a Clarisa Píncola Estés, Mujeres que corren con los lobos. Adaptación de, en realidad, releitura de contos tradicionais sobre os lugares comuns do que somos as mulleres e o que verdadeiramente somos, que somos moito máis normais do que parece. E iso, eu creo.